Todo isto é un pouco de sempre que vemos na música, non? De cousificación da muller, de sexualización. Esta letra e este tratamento da muller denigrante. A ver, a mí Bad Gyal creo que es de las pocas chicas que hacen este tipo de música que me gusta. La típica canción que suena en la discoteca con dos cobatas encima y cuando dice lo de me reporto en tu zona, caída masculona, empieza toda la discoteca, en plan, ¿sabes? Se motiva a todo el mundo ahí de golpe. No sé, es que es una reina, o sea, no hay más. Vese que isto está feito por un home. Bueno, aparte de que non vexo necesidade nunha canción de, como dicimos aquí, de ir enseñando cacha. É que é imposible estar sentadas en cantalas, en bailala, o sea, se estivera facendo un home non se lle diría nada, non sería tan criticada, pero é iso, está facendo un montón de pasta co que lle gusta e con cousas que son populares entre a xente nova, só por ser unha muller xa está no punto de mira. Mola, o sea, la autoestima que tiene ella, ojalá tenerla yo, la verdad. Es que la amo, la amo. Me entran ganas de levantarme y de bailarlo, la verdad, ¿eh? Es que a mí sinceramente me da una sensación de empoderamiento esta mujer que me encanta. Na miña época no tema dos videoclips dos rapeiros era o contrario, cantaba él e había moitísimas mulleres en bikini, pois aí un pouco refregándose, pois vas a seguir dándolle unha oportunidade. Eu non seguiría vendo este vídeo, o sea, estou obligada, polo formato do traballo que estades facendo, pero a mí non me apetece seguir sabendo nada máis, porque non me está dicindo nada. Hai movimentos, hai cousas que se vían, por exemplo, en vídeos de Shakira, en vídeos de Miley Cyrus, en outras cancións, e que non foron tan chamativos. Bueno, e a rima esta de blin blin tim tim, bueno, pois é moi, non sei, básica, non? Patricia, toma dúas. A entrada xa me dá moitísimas ganas de seguir escoitando e vendo, vamos. Non sei se teño que ser unha profesora de filosofía seria, pero el nivelón é impresionante. Bueno, en fin, non sei, é brutal, non? Que sexa normal ver toda esta carne de supermercado e a letra é de unha profundidade impresionante. É como, a ver, que tiene buen culo e te hace feliz. Vamos a ver, se o decía Alanis Morissette nunha das cancións que agora temos aí encumbradas, oxalá, bueno, oxalá non está falando tamén cun home que a deixou e lle di no medio da canción é unha pervertida como a min, eso, faiche sexo oral nun cinema, pero esa, como está en inglés, non a entendemos e a deixamos un pouco sair, pero aquí decimos culo e casi parece que nos exaltamos. Mima, aquí as mulleres todas teñen un cuazo, todas teñen, parece que é unha exhibición de chicas guai, non? Jesús, isto... Non sei, a mí faime gracia porque así como tan exuberante en su locura que xa é como un delirio total, pero bueno. Supoño que a xente lle gustará iso, é fácil ver isto que te chama a atención. Un pouco triste me parece a letra, pero bueno. Sigo dándolle. ¿Se quieres cortar? Sí, casi sí. Non sei moi ben que dicir a todo isto, porque ao final xa estamos tan habituados, infelizmente, a todo este tipo de imaxes, de despidos, de cosificación, de estereotipos de beleza. Yo creo que un poco más de sexualización no podía haber, o sea, un poco extraño, ¿no? Tanta apelación a la juventud, no... Está moi guai tamén metida a jerga, non? Como as ideas da cultura americana nos veñen a través de certas frases e nos apoderamos delas e eso, a palabra puta pode darte unha volta, non? Tendo en conta que sí que temos que ter cuidado na linguaxe, pero isto sigue sendo unha ficción. Sigue sendo unha ficción poética e o importante é entender que é unha ficción, donde hai un montón de mulleres dicindo que están tranquilas e que lle dá todo igual. Los coches y las chicas muy bien, pero de letra un poco pobre, desde mi punto de vista, un poco pobre. Non se ve unha muller normal, todas son exuberantes, todas son... Jesús. Incluso o xeito de escoller os peóns como pintura de uñas, é un xeito de
coller ese poder, non? De decir, bueno, pues podeche gustar ou non, podes estar de acordo ou non, pero desde logo se están apoderando dun montón de simboloxía que iba en contra da liberdade da muller e agora mesmo, pues aquí de repente non hai ningún tío no vídeo e son elas as que manteñen o control, poden insinuar o que queiran e o seu corpo e deixan elas facer e que se faga o que queira. Me parece unha proposta fortísima a nivel visual. Bueno, pues en esta canción ya, primeramente el Festival de Carne, aquí tenemos de todo para dar y regalar. Sobra bastante, he de decir, pero bueno, no voy a criticarlo demasiado. Lo que sí noto, hablando en la parte del videoclip, es toda la venta que nos quiere dar este vídeo, porque hay un montonazo de productos. Tenemos coches, tenemos estilos de ropa y sí está la cosificación de la mujer, obviamente, como la mujer es un objeto sexual. Bueno, a ver, el vídeo está súper sexualizado porque empieza ya con una fiesta en la piscina y así todas en bikini. No quita que sea un temazo, a mí me gusta mucho, pero no sé, si salió de ellas dos, o sea, de Lazo y Albani, pues que hagan lo que quieran con el vídeo, que al final es suyo, pero bueno, bastante sexualizado. Autoestima, porque teñas autoestima non significa necesariamente que solo digas a tua sexualidade enseñando a perrecha a todo o mundo, o sea, Seguro que en algún momento participaches neste debate, que si empoderamento, que si cosificación, e as dúbidas que surden ao redor son moitas. Que é o que pretende a cantante? Cal é a reacción da sociedade ante a exposición a este tipo de contidos? Ou como dirixilos a andar a entender que a muller é un obxecto sexual? Parece que por moitas voltas que lle deamos non chegamos a ningunha conclusión lóxica. Parece que vai depender sempre do propio individuo e de como este mire o mundo. Atopámonos nun momento de cambio. Nós mesmas estamos tentando buscar o noso posto na sociedade e ás veces dubidamos se estamos a conseguir os nosos obxectivos ou se aínda nos están manipulando para facernos creer que somos gañadoras de algo que non existe. O noso corpo foi obxecto de manipulación e de venda durante a meirande parte da existencia do ser humano. E agora que nós mesmas decidimos facernos cargo del, non sabemos se somos aínda víctimas desa sociedade que nos rodea. As dúbidas sempre van a estar presentes, pero nós somos as que decidimos ata que punto nos comprometemos e que é o que queremos que esta pense. E iso, neste caso sen dúbida algunha, existe un compromiso social das persoas que sí queremos cambiar o mundo. Yo creo que eso existe un compromiso social de las personas que sí que queremos cambiar el mundo. Dime que tes Galiza, que no quieres falar, ou é que non quere que fales, que fagas, que faz. Mutis no escenario, o teu mellor mutar a tua lingua propia, o teu son, o teu cantar. Vivo en Galicia, pero no tengo malicia, y si tú te pasas te damos tu vainita para que hable en gallego otra vez.